Soben tamén o gasóleo agrícola e os fertilizantes nos mercados. Vendedores e clientes fanse a idea de que facer a compra vai nos saír máis caro, Mónica. O gasóleo agrícola, o coñecido como gasóleo B, que empregan este tipo de vehículos, reacciona ao conflito en Oriente cunha suba fulminante. Para os agricultores, encher o depósito dos seus tractores hai case un 40% máis caro desde que comezou a guerra. O campo enfrontase a unha suba de prezos, denuncia estes incrementos especulativos e anuncia protestas. Sobre todo a especulación das grandes distribuidoras, porque é imposible que o crudo, que desde que subo o crudo hasta que chega aquí pasan máis de 15 días e a suba foi inmediata. O prezo do combustible non é a única preocupación. O campo enfrontase tamén a unha suba dos fertilizantes. Isto é debido ao aumento das cotizacións do gas natural no mercado mundial, un elemento básico para fabricar moitos tipos destes fertilizantes imprescindibles para os agricultores. Os almacéns de venda como este prepáranse para un forte incremento dos prezos. Pero os fertilizantes van directamente vinculados un pouco ao petróleo. De feito, tuveron xunto miña o viajante da zona me comentou que incluso pararon a fabricación para abonos de erva porque querían un pouco intentar abastecer a xente para o maíz. E chegamos aos mercados. Aquí será onde a suba do gasóleo agrícola e dos fertilizantes repercutirá directamente no peto do consumidor. Notarémolo sobre todo nas legumes, nas patacas e na froita, que experimentarán un incremento dos prezos. De momento están estabilizados, pero bueno, isto en calquer momento, de un momento a outro, cambiará, supoño. Eso hai que consumilo, sí o sí, y va a subir todo, o sea, la leche, el pan, todo va a subir. Que vai a subir todo outra vez e hai que aguantar. E quen paga? E quen paga? Nós.